Fai un calmo. Vale, perfecto, pois xa digo. Paso ben o chacho. Non está. Está vendo o bus. Muy bien. No. Perdón. Bo día a todos e a todas, benvidos a esta sesión plenaria extraordinaria que terá como primeiro e único punto na orde do día o proxecto de mellora e de acondicionamento do campo de fútbol do Rodís. En primeiro lugar, desculpar as ausencias de Alberti, de David e de Alfonso e procederíamos a votar a urxencia do punto. Votamos, polo tanto, a urxencia. Votos a favor. 10, polo tanto, queda ratificada. E simplemente aclarar que o feito de que se traia aquí é porque é unha consignación que está aprobada do ano 24, unha vez que se aproba o proxecto no ano 25, ten que traerse a pleno. Esta é unha obra que está a piques de adxudicar, de feito, prácticamente estamos nos trámites finais, e no que consiste basicamente nun acondicionamento que vai incorporar drenaxe, que vai incorporar rega, campo de erva natural, aumento das dimensións con un desmonte que pasan a ser de 95 metros de longo e 50 metros de ancho, vallado, redes, porterías, bandeiríns, banquillos, todo o que é preciso para a práctica do fútbol nunha certa normalidade. Foi consensuado no seu día, durante o ano 2023, co propio equipo de fútbol do Rodís, que foi o que nunha orixe solicitou esta mellora, e xa digo, traémola a pleno por esa circunstancia que antes expliquei. O que teña a ben decir neste caso Marta, hoxe portavoz do Partido Popular, estamos encantados de escoitalo. Bos días a todos. En primeiro lugar, desculpar a ausencia dos concelleiros do Partido Popular que por motivos laborais non puideron asistir hoxe ao pleno. Dende o noso grupo queremos deixar constancia da nosa posición respecto ao proxecto do campo de fútbol e imos expoñer unhas cuestións técnicas e críticas que consideramos relevantes, aínda que estamos nos trámites finais, queremos que se valore o poder telas en conta. En primeiro lugar, vemos que na memoria non se contempla ningún tipo de instalación de alumeado deportivo e consideramos que impide o uso do campo en horas nocturnas, sobre todo en inverno. Esta limitación para nós reduce o aproveitamento social e deportivo, xa que vemos que noutros concellos é habitual que en campos de similares características sí que se instala iluminación LED que xa é eficiente dende o inicio, polo que queremos reclamar que se poida planificar unha segunda fase ou se modifique este proxecto. Por outra banda, tamén vemos que o proxecto carece de gradas ou espazos acondicionados para os espectadores e, segundo o noso punto de vista, desincentiva un pouquiño a participación cidadá para que poida asistir público, a familia dos xogadores, especialmente nos torneos ou partidos. E querimos suxerir que se poida reservar unha partida futura para a execución destas gradas fixas ou desmontables. Para continuar, é un punto que nos parece o principal e nos preocupa, que é o de valorar o céspede natural. Este tipo de céspede implica, altos custos de mantemento, rega, abono, cortado, recebado, e limita o uso intensivo do campo. Moitos outros concellos apostan por campos artificiais para que se poida facer un uso máis continuado e menos custoso. Sí que é verdade que numerosos estudios coinciden en que o céspede artificial aumenta o risco de lesión, especialmente de lesións que non son por contacto, en nocellos, xeonllos, etc. Pero o céspede natural, ben coidado, é moito menos lesivo, polo que en principio sí que resulta máis seguro. Tendo en conta sempre, facendo atención, en que todo isto é así se o céspede natural está ben mantido, porque senón convértese aínda nun terreo máis perigoso, causando máis lesións. Dado que este céspede xera irregularidades, lama, fochas, compactación excesiva da erva, que multiplican por 10 o risco destas lesións.
Este mantemento sería un gasto máis anual que creemos que hai que ter en conta e planificar, dada a importancia desta planificación, xa sabemos que o avisamos sempre, pero a planificación deste mantemento tamén debería ser planificado e telo en conta como un contrato menor. Polo tanto, para que este céspede sexa realmente seguro, o mantemento debe ser constante e profesional. E así como datos curiosos extraídos da FIFA, o céspede natural recoméndase un uso de non máis de 6 e 8 usos semanais entre partidos e adestramentos. É imprescindible que haxa descansos entre sesións, que se faga o mantemento continuo que estamos falando e que as condicións meteorolóxicas non sexan adversas. E en Galicia a choiva sí que pode disminuir drásticamente o uso do campo. Contando que o campo do Rodís, polo que temos entendido, será usado polos xogadores do Rodís e os veteranos, para entrenos están entrenando no Roxo e poderían seguilo facendo, pero se quixeran entrenar no campo e xogar no campo, estaríamos xa pasando o número de sesións adecuadas para que se manteña o campo ben. E, por contraposta, un campo en boas condicións artificial pode soportar entre 25 e 30 sesións semanais. Polo que, despois desta explicación, solicitamos que se pida un informe comparativo dos custos reais de entre un campo natural e artificial se non foi valorada esta opción. Continuando tamén con normativa da FIFA, hai aquí unha partida que non acabamos de comprender. As dimensións que están contempladas no proxecto son de 95 por 50 metros. Sí que é verdade que a FIFA para fútbol 11 recomenda que sexan dimensións de 100 por 64. Non estamos dicindo que vexamos indispensable homologar agora mesmo o campo do Rodís, pero sí creemos que é un dato que se pode ter en conta á hora de facer a obra para que nun futuro, se polo motivo que fora, se quixera chegar a homologar o campo, se puidera. E falamos disto porque no proxecto ben contemplada unha partida de 3.850 euros para un informe de laboratorio FIFA que acredite que o sistema de céspede natural cumpre os requisitos que lle chaman FIFA Quality. Este certificado, esta partida é completamente errónea porque este certificado FIFA Quality, que cita na memoria que se rixe polo manual de FIFA 2015, só se pode aplicar en superficies artificiais. Entón, non entendemos por que con este céspede natural se vai contemplar este manual FIFA 2015 cando non se pode certificar FIFA Quality en ningún campo de erva natural. Polo que estamos mesturando dous conceptos que son incompatibles e erróneos. Entón, queremos saber, por unha banda, por que se está pedindo esta certificación e, aparte disto, este manual é do 2015 e hai unha actualización no 2024 que entrou en vixencia xa o 1 de marzo de 2025 deste manual que sigue sendo de céspede artificial, pero hai unha versión actualizada de fai un ano. Entón, sinceramente, non vemos que sexa unha memoria feita técnicamente de maneira correcta, porque ca información que buscamos e ca información que pedimos e consultamos ca FIFA, este FIFA Quality non se vai poder obter, polo tanto non comprendemos por que está aquí esta partida. Eso que non nos transmite demasiada confianza este concepto, polo que pedimos que se actualice esta referencia e se aplique o manual vixente. Por outra banda, o tema da accesibilidade, aínda que no proxecto afirma que vai cumplir a normativa de accesibilidade, sí que nos parece interesante que se contemple nun plano as rampas, baños adaptados ou os accesos que se vayan facer adaptados, que este contemplado nun plano específico e que estén os detalles técnicos que acrediten realmente que vai ser un campo accesible. Continuamos cos prazos de execución, que vemos que se establece un prazo de 6 meses, no que se inclúen os movementos de terra, instalación de rego, drenaxe, sementado e consolidación do céspede. Como pensamos que a obxectividade é clave para non levar a prazos incumplidos, discrepamos nos plazos. Non se contempla ningunha marxe por meteoroloxía adversa, algo que é frecuente aquí en Galicia e sobre todo previsible aos meses que están por vir, e tampouco se prevén ningún tipo de atrasos de tramitacións administrativas nin fase de mantemento previa posta en uso.
Como datos significativos tamén, o céspede natural non está operativo hasta un ano para estar en condicións reais. Precisa non só ser sementado, senón raizar, medrar, consolidarse e soportar o uso sen deteriorarse. Se empezamos a usar un campo sin que este consolidado, vaise deteriorar antes e habería que replantar. Volvemos a datos aportados pola FIFA. Transmiten os manuales que entre 2 e 3 semanas se necesitan para xerminar, 2 a 3 meses para a cobertura uniforme, 6 a 9 meses para soportar o uso intensivo, e a FIFA considera que un campo natural non é apto para competir hasta pasados 9 a 10 meses como mínimo desde a sementeira. No caso de Galicia, cas chuvas frecuentes, humidade e as temperaturas que temos, vai ralentizar o proceso, polo tanto, queremos recalcar que o uso intensivo nun campo mal consolidado vai no deteriorar de forma irreversible e, se se fai así, habería que reinvestir e replantar. No tocante a plazos, se analizamos o cronograma orzamentario que se nos presentou, o proxecto redactouse en abril do 23, incluíse nos orzamentos en abril do 24, está previsto que se aprobe en xuño do 25, hoxe, a licitación 3 ou 4 meses, e na memoria sigue poñendo a execución rematada en 6 meses. Polo tanto, estaríamos en xuño do 26 e van case 3 anos completos desde que empezamos a falar deste proxecto, polo tanto, vemos un tempo máis que suficiente para que esta memoria estuvera pois un pouco máis consolidada, ca normativa actualizada, e por outra banda tamén nos interesa saber con que axudas financeiras se vai adherir esta posible obra, se se van incluir nos pos da Diputación, se hai algunha subvención a que poidamos optar se está solicitada, e remarcamos a necesidade de facer esta obra non só con fondos propios para non hipotecar outras posibles actuacións no municipio. Moitas gracias. Moi ben, por partes, porque foi unha exposición moi completa. O certo é que modificacións a estas alturas non se poden facer, porque é un proxecto que xa está a piques de adxudicar, co cal é totalmente imposible. Simplemente está un trámite de traelo a pleno, porque como o proxecto non foi aprobado no ano 24, que era cando fora consignado, hai que traelo a pleno agora no 25. Ben, como dixen nun principio, este é un proxecto que foi consensuado co propio equipo de fútbol. Polo tanto, hai determinadas disquisicións técnicas que o foro para discutilas non é o pleno municipal, que está facendo o que lle solicitaron. O foro para discutilas, neste caso, está máis circunscrito a que van a ser os órganos de directiva do Rodís Fútbol Club, neste caso, que poderían usar tamén outros equipos, que non deixa de ser unha instalación pública aberta para todos e para todas. Con respecto ás luces, o que se nos pediu é ter ese campo de fútbol para xogar, non para adestrar. Adestrar van seguir adestrando nos lugares onde o viñan facendo previamente. É un campo de fútbol que se vai usar para xogar e entón, en principio, vai ter 1, 2 usos cada semana. De todos modos, os cables están postos e a futuro poñer unhas modestas torretas de iluminación como hai noutros lugares en Cerceda, pois basicamente virían sendo 300, 400 por 4, 1.200, 1.600 euros, que sería un investimento plenamente asumible, pero hai que ir vendo como vai o estado da situación, porque lóxicamente de momento non se nos pediu a vida conta diso, de que este vai ser un campo única e exclusivamente orientado a xogar. Despois, con respecto das gradas, paréceme que unha vez que estamos recuperando un campo que estaba totalmente en desuso, posiblemente, ou a petición dunhas gradas, con todo o respeto, estivera moito mellor orientado, dada a situación que teñen neste momento no campo de fútbol de Queixas. Que non é que eu teña que buscar novas demandas para abordar, pero non foi algo que se nos pedira de momento. Estamos empezando, é unha aposta moi importante, estamos falando de máis de 180.000 euros e non estivo no marco das peticións co equipo de fútbol nos transmitiu. O mesmo sucedería co dun Crobas. Eu xoguei nun Crobas moitísimos anos e non había gradas. Por lo tanto, nese sentido, temos que ir un pouco da man das distintas peticións que nos chegan. Despois, cando falamos do céspede artificial ou do céspede natural, hai unha trazabilidade importante cando nos referimos aos plans dos campos de fútbol. É que nós estamos traballando para facer determinados campos con céspede artificial, estamos traballando para facer outros campos con céspede natural. De feito, eu sempre definín este mandato como o mandato do investimento nos campos. Por qué?
porque nós pensamos a longo plazo. Eu teño claro que a primeira metade do século XXI, fundamentalmente, sin deixar de lado determinadas cuestións que poden ser de pequena cantidade de investimento, vaise orientar ao mantemento. Pero este é o ano, é o mandato dos investimentos. De feito, por iso, tamén se vai aprobar unha nominativa xusto esta semana, en principio, na Deputación Provincial da Coruña, para acometer a modificación e mellora do campo de herba artificial do Roxo. Por lo tanto, vamos a ter campos de herba artificial. E vamos a ter campo de herba artificial tamén a futuro no campo do San Martiño na Silva. Agora ben, circunscribirnos ao debate das sesións de adestramento, das sesións de xogo que se poden dar en cada campo, acaba nos limitando a pensar que un campo de herba artificial sempre vai ser mellor que un campo de herba natural. E todos sabemos que non é así. De feito, son máis valorados os campos de herba natural que os campos de herba artificial. E así se nos transmitiu. Por lo tanto, o mantemento é certo que é maior, non fai falta ningún tipo de estudo. O mantemento dos campos de herba natural é maior no custo que o mantemento dos campos de herba artificial. O estudo é absolutamente innecesario. Iso é como decir dun calvo que para establecer que é calvo já hai que contar os pelos. É absolutamente innecesario. Un campo de herba natural sempre vai necesitar máis mantemento e máis custo con campo de herba artificial. Solicitouse-nos así. Eu, persoalmente, que xoguei ao fútbol varios anos, si prefiro os campos de herba natural, e xa digo, Cerceda nese sentido vai ter unha oferta completa con 6 campos de fútbol, que pode ser un investimento exagerado, ainda que se nos pidan máis cousas, pero non cabe dúbida. O investimento no Outeiro, no campo do fútbol do San Martiño, os máis de 300.000 euros que tamén nos vai a subvencionar a Diputación para a modificación do céspede artificial do Roxo, e tamén esta obra de máis de 180.000 euros. Pero por que se fai? Porque se fai para ordenar precisamente o futuro a longo prazo, o futuro da primeira metade do século XXI dos estadios de fútbol no noso concello. Sobre o que decía de 6 ou 8 sesións, xa lle digo, en principio van ser 1 a 2, desde logo se pode chegar a aguantar 6 ou 8 sesións, parecen moitas máis das que en calquera caso vai a ter que sufrir o campo de fútbol do Rodís. Despois, sobre o que me di da FIFA, mire, os criterios FIFA, neste caso, teñen unha importancia relativa, porque, para empezar, a cuestión para cumplir co criterio FIFA é unha cuestión que é o que viñamos a facer, que é precisamente o que nos pediron, que era o aumento das dimensións do campo. Co cal chegamos a ter un campo de 95 por 50, que se fai a partir dun desmonte máis grande non se podría facer porque non se ten terreo. Hai que darse conta, cando vostede fai referencia á tardanza, que hai unha serie de factores que non se están tendo en conta. O primeiro, houve que obter un terreo previo co proxecto este, para poder ampliar ese campo. Lóxicamente, iso levou aparellado unha serie de tratos coa veciñanza e cos propietarios. A posteriori, estuvemos pendentes precisamente da Xunta de Galicia dun informe de patrimonio, que é o que enredou durante moitos meses este proceso. Ese informe, mentre non chegou, non se pudo sacar adiante este investimento no pleno de orzamentos do ano pasado, nin se puido sacar a contratación. Por lo tanto, houve unha serie de enredos que, en todo caso, superan a nosa capacidade e superan as nosas competencias. Despois, é un tema técnico. Home, o que pode establecer a FIFA sobre a herba natural pareceme perfecto. Pero tamén a FIFA ten distintos niveles de exixencia según os certificados. Porque unha cousa é o FIFA Quality, para o cal, por exemplo, indo ao básico, as medidas terían que ser 45 por 90, e outra cousa é o FIFA Quality Pro, que seguro que para o fútbol profesional sí que ten esa serie de requerimentos que exixen moita máis previsión e moito máis plazo de cuidado do campo unha vez investido. Pero, oye, estamos falando do campo do fútbol do Rodís. Aquí campos de fútbol fixéronse máis veces, fixose do Queixas, fixose do Encrobas, e desde logo tamén o admito, non se pretende neste caso facer algo máis ambicioso que iso. Pero o campo de FIFA Quality Pro, distinguilo do campo de FIFA Quality, é un campo de 100 metros por 64 metros que ten outra serie de características e de especificidades técnicas que non se exixen neste caso. De todos modos, se aínda así houbera que facer unha modificación, imagínese que fora o caso, houbera que facer unha modificación, sería perfectamente válido, porque aquilo que non se pode facer non se vai gastar.
Quero dicir, simplemente é unha solicitude do certificado, adherida a unha serie de condicionantes que se dan con suma facilidade. Despois, sobre o da accesibilidade, bueno, o plano que temos é o típico nestes casos. Eu non teño problema en falar coa empresa proxectora, coa dirección de obra, cando chega o momento, se queren planos máis detallados, para nós non supón ningún tipo de inconveniente. Pero o plano típico que se fai neste caso é un plano superior onde acredita esa accesibilidade. O plazo de execución de 6 meses, pois nós creemos que sí que é real, pero neste caso non vai supoñer un gran problema. E por que non vai supoñer un gran problema? Porque esta é unha obra que non vai financiada por outras administracións, porque volvemos ao mesmo. Os investimentos este ano estruturais do Concello en campos de fútbol son 3. O campo de fútbol do San Martiño ben subvencionado pola propia Deputación Provincial da Coruña, unha nominativa. O campo de fútbol do Roxo, esa modificación do artificial, tamén ben subvencionado por unha subvención nominativa da Deputación Provincial da Coruña. Por lo tanto, é certo que se estamos requerindo sempre outras administracións que nos axuden neste tema, pois, lóxicamente, todo saco ten un fondo, e por iso facemos con fondos propios, simplemente por esa circunstancia. E, ademais, é algo que xa se sabe dende un principio. En ningún momento, no pleno de abril do 2024, que é certo que votaron en contra dos orzamentos, pero se nos criticou por levar este investimento con fondos propios. E ali foi aprobado, e constaba plenamente. Por lo tanto, eu agardo que nos voten, desde logo, a favor do proxecto. É certo que nese orzamento que constaba esta obra, ou igual que outras moitas que foron pedindo, votaron en contra, pero iso constaba ali. En ningún momento se nos advertiu de que debéramos buscar fondos. O que pasa é que, lóxicamente, o tocar ás portas de outras administracións sempre ten determinadas limitacións. Por lo tanto, eu sempre agradezo todas as axudas que nos chegan. Recentemente vemos de facer a acta de inicio da Escola Infantil Municipal, que ten unha subvención de 80.000 euros da Xunta de Galicia, no marco dunha obra aproximada de uns 180.000 euros. Vimos de firmar o convenio con Sogama, que este ano incrementa as cifras. É algo que agradecemos e, desde logo, non nos doi admitir públicamente, é un foco no cal estamos traballando, pero iso non quita que, lóxicamente, todo ten un fondo. E 2 nominativas, corríxeme, Cristina, se non é así, para campos de fútbol na Deputación Provincial da Coruña é algo bastante inusual. E, de feito, na comisión, precisamente ao seu grupo, según teño entendido, non lles gustou moito. Por lo tanto, con iso quero dicir que pedir axudas máis alá do que é o límite normal, pois moitas veces é inasumible, e de aí que o fagamos con fondos propios. Daí a importancia do que eu digo moitas veces de ter as mans libres para tirar por ingresos da industria. Poño un exemplo claro. Se vostedes van no paseo fluvial, no paseo marítimo que hai de Arteixo hacia a zona de Barrañán, ali hai obras de millóns de euros feitas con fondos propios, sin ningún tipo de subvención. Por qué? Porque Arteixo é unha potencia industrial que ten a capacidade para facelo. Mesmamente, neste momento, está aprobando unha de 700.000 euros que eu non sei se terá financiación, creo que non, pero pode que a teña. De extensión dese paseo. O Concello de Cerceda tamén trata de ter recursos para ter marxe de manobra con investimentos propios a cometer este tipo de actuacións. Non hai que depender solo do que outros fagan. Bueno, con respecto á tardanza nesta aprobación, xa ya expliquei, e creo que máis ou menos fun contestando a todas as cuestións que se nos plantearon. Di que non fai falta ningún estudo para saber que o campo natural gasta máis que o artificial, pero creo que é unha resposta un pouco ambigua. Canto se prevé gastar? Cal é o real gasto para ter un mantemento profesional do campo de fútbol? Entendo tamén que é un gasto que se cadra non previron, pero nunha inversión de 180.000 euros, consideramos que o mínimo é ter a previsión de gasto anual ben establecida, aínda que se sepa, porque é obvio que vai ser un gasto maior que artificial, pero creo que a cifra hai que coñecela e sabela, a periodicidade de arreglo do campo e cante o custo que vai supoñer o Concello este gasto. Sinceramente, danos a sensación que é unha memoria que chegou á fase final, pero que non está estudada ao 100% como importe precisa de 180.000 euros. Di que se fai a obra para ordear o futuro neste ámbito. Se me pode contestar o das dimensións, porque non se establece a dimensión que no futuro
se poida homologar pola FIFA, porque por outra banda di que tampouco hai que ter moi en conta os requerimentos da FIFA, pero estamos pagando 4.000 euros por esa certificación. E fala dos dous certificados de FIFA Quality, pero ningún dos dous é válido para erva natural. Entón, seguimos na mesma. Ese FIFA Quality do manual do 2015 e no de agora tamén, no do 2024, sigue sendo erróneo. Ten que ser para erva artificial. Polo tanto, se me pode aclarar isto. E polo que entendín, non se vai pedir ningunha subvención. Entendo que sí que é un trámite que non é doado cas administracións, pero se ese trámite nos está reducindo, se cadra un 30 ou un 50% o investimento, eu planificaríao. E nada máis, se me pode contestar a estas cuestións, e nós estamos a favor de que se faga o campo de fútbol, pero sí que é verdade que non nos vale de nada que en 3 anos non se poida usar por estar en malas condicións. Polo tanto, para o uso que vai ser e para a inversión que se vai facer, o mínimo creemos que é indispensable comparar custos de artificial e natural e polo menos a xente de Rodís que pode entrenar no seu campo, que teña as condicións óptimas. Cabe destacar que un campo de erva mal acondicionado é moito peor que un campo medio de erva artificial. Como sanitaria que trato deportistas, podo garantir que unha erva en mal estado causa moitas máis lesións que un campo artificial. Vamos a ver, varias cousas. Con respecto á subvención. A subvención, unha petición de subvención para un campo de fútbol non reduce nada, O sea, non aumenta os fondos do Concello, nin facelo con fondos propios o reduce. O que che den para un tema vancho quitar doutro. Iso xa teño publicado aquí, feito público en moitas ocasións, en moitos plenos. O que che den para un tema vancho quitar doutro. Iso temos que ter moi claro. Normalmente as consignacións por parte das administracións xa veñan previstas. Ti escolles en que? Seguramente se poida pedir unha nominativa para este campo de fútbol tamén. A costa de perder que? A costa de perder a ampliación da Escola Infantil Municipal, por poñer un exemplo. Ou de non subir o convenio con Sogama, por poñer outro. Ou outras moitas circunstancias que se poderían dar, porque a terceira subvención nominativa á Diputación para campos de fútbol non lle pediremos neste mandato. Creo que a iso podemos chegar todos e todas. Por lo tanto, é unha cuestión de facer a conta. A cuestión non é tanto de onde veñen os fondos, é a capacidade que hai para adquirilos. E cando non hai prestación por parte de outras administracións por circunstancias como as que estou relatando, lóxicamente hai que abordalo con fondos propios. Despois, a min estánme pedindo xogadores do Rodís, digo aquí claramente, entrenar nos outros campos, que este que sea un campo de fútbol para xogar. Agora ben, que xa de inicio se estea establecendo que vai estar mal o campo de fútbol, home, eu non teño unha bolita máxica, pero eu creo que denota unha desesperación por dar a ver que hai algo mal, porque no que hai aquí non atopamos nada malo. O sea, o que estamos é perdéndonos nunha serie de cuestións nas que, efectivamente, eu teño a sensación de que non se acaban de enterar ben. Mire, o espacio que ten que ter o campo para homologar pola FIFA é de 90 por 45. De 90 por 45. Se non é cun céspede artificial, pois iso faz unha modificación. Pero o espacio, neste caso, é de 95 por 50. É o espacio que se nos pediu no seu momento para que se poidera facer fútbol federado. É así ou non? E nese sentido, está todo o mundo pendiente, e hai know-how, e hai capacidade para entender estas cousas máis alá do que veñeran vostedes a estipular, porque sin vostedes xa se fixeron moitos campos de fútbol en Cerceda. Xa se fixeron 2 campos de fútbol no Roxo, xa estaba este feito, xa se fixo do Encrobas, xa se fixo do Queixas, e anticipolles algo, é o do Outeiro en San Martiño, vaise facer este, e vai funcionar, e vai estar ben mantido. Home, non vai ser o campo de fútbol de Riazor, non nos equivoquemos, pero mantido ao nivel que están os anteriores, sí, porque ademais hai outro detalle. Como o campo de fútbol de San Martiño pasa a ser de erva artificial, os campos de erva natural que hai que manter son os mesmos. A consulta do mantemento que supón un campo de fútbol deste tipo, anual, non yo sei, non o comprobei, cando aprobemos o orzamento de 2026, se ese campo está feito, lóxicamente, esa cuantía xa vamos ter en conta. De xardinería, o que adoita gastar o Concello de Cerceda, 150.000, 200.000 euros ao ano. Para o cal, parte diso vai orientado aos campos de fútbol. Esa cifra, se ten que modificar, xa irá nos orzamentos, pero non é unha cifra dun mantemento como para que agora xa teñamos que estar planificando un ano ou 2, cando os campos de fútbol de erva natural van ser exactamente os mesmos que viña habendo. Co cal,
nese sentido non hai modificación algunha. E o campo de erva natural gasta máis mantemento que o artificial, categórico, indiscutible. É así, é algo innegable. O campo de erva natural gasta máis que o artificial. Moitas persoas que nos están oindo, estou seguro que o dan por feito ao igual que o dou eu. E o gasto é o mismo, porque os campos de erva natural que vai ter o Concello de Cerceda van ser exactamente os mesmos, a mesma cantidade que viña habendo. E esa ampliación de terreo e de espazo que ten o campo de fútbol do Rodís é o que no seu día se nos pediu. Que hai un certificado FIFA que consta aí nun proxecto que ninguén o solicitou, que consta aí de 3.000 e pico euros, que non cumplise as condicións. Pois modifícase, non hai problema ningún. Non se van gastar eses 3.000 euros para algo que non existe. Se se gastan será para algo que existe. Eu xa lle digo, a min, eu a información que teño non é esa. Se fora así, sin ningún problema, modifícase con toda a humildade e non é algo, ao final, que non supoña nada, porque realmente o custo vai ser exactamente o mesmo. Eu, volver a decir, encantados de que nos voten o proxecto a favor, é unha idea que teño transmitido en moitas ocasións. Nós, cando planificamos algo, para nós non hai maior felicidade, non temos esa necesidade, pero que a oposición vota a favor, pero é certo que moitas veces veñen pedindo determinados investimentos e veñen preguntando por determinados investimentos que van nun orzamento do cal no seu día votaron en contra, e supoño que non sería exclusivamente pola lei de contratos. Supoño que ao final os resultados para a veciñanza, para o pobo de Cerceda, con campos de fútbol como este, que van poder disfrutar a xente de Rodís, son máis importantes que todas esas disquisicións que moitas veces non nos levan a nada, e isto si é traballar polo futuro, como digo, un futuro a longo prazo, un futuro para ter os campos de fútbol planificados para a primeira metade do século XXI, que desde logo estou seguro que a xente de Cerceda, a xente que xoga ao fútbol, con máis cumplimento dos criterios FIFA ou con menos cumplimento dos criterios FIFA, agradecerá, e desde logo o mantemento seguirá sendo o máis correcto posible no marxe que poidamos, e seguirá sendo nunha cuantía moi parecida á que se ven establecendo ata agora. Cando chegues á aprobación do orzamento, pois lóxicamente se queren falar desto, como a de outras moitas cousas, se saben que desde aquí non hai ningún tipo de inconveniente. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor, 10. Votos en contra non hai, nin abstencións. Polo tanto, queda aprobada a obra de acondicionamento do campo de fútbol do Rodís. Levantamos a sesión e teñen boa tarde.